Pois mira, eu, por exemplo, cosas que planto para min se me sobran. Eu normalmente, así que chega a primavera, suelo plantar leituga, xudías, pois espinacas ou outra como lle chamo. Acelgas, esas cosas que se dan aquí. As cousas, pero son cousas que planto para nós e me sobran. Tamén suelo plantar pimentos, pois ás veces sobran pimentos, incluso ás veces perdes aí na horta. Cousas así que me sobran de min, non? Eu, cantidades grandes. Cando crío para min, normalmente crío dos blancos. Pero de todas maneiras a carne é distinta aos que se compran, porque se teñen unha carne máis roja, porque son alimentados de outra maneira. E despois eu, por exemplo, medicamentos eso, nunca lle dou nada, nin para que crezan, nin moito menos, porque como son para min. Claro, lógicamente, os interesan máis que os demais, lógicamente, porque se abonga usted, claro. Porque tamén hai xente que di que non quero os polos blancos, non? Pero os polos blancos criados así nunha casa son distintos aos que compras nos supermercados, é iso, teñen unha carne máis roja, son polos de máis tempo, esa carne está máis refeita, e son completamente distintos.